Veña novos e máis vellos esta historia a escoitar do máis grande criminal que coñeceron os tempos. O lobisome de Esgos que na Llari foi xulgado polos 9 asasinatos das irmás García Blanco, Antonia en Reborde Chao e 5 infantes coitados. Antonia en Reborde Chao e 5 infantes coitados. As súas vítimas mataba, dicía y es que as levaba a servir a Santander, que así poderían ter una vida regalada. A San Mamed marchaban e non se volvían ver. A San Mamed marchaban e non se volvían ver. Gracias. Corna Lubre. Félix. Torres.